Sentadevos por aquí, que si queredes facemos así. Vai aquí outra, Mira, aquí outra, Como estamos facendo así mítins, coloquios, porque hai tanto de que falar e así sempre salen temas interesantes. ¿Verdad? En familia. Mira, hay aquí. Vamos a la que después se fría. Já está enfriando. Sí, se fría. Bueno, vamos a hablar. Bueno, boas tardes, ou xa tirando hacia a noite, a todos e a todas. Xavi, grita. Que? Quero decir, Vale. Non hai micrófono. Vale. Moitas grazas, antes de nada, a todos por virdes e a todas. Estamos convidados para o día 12 de xullo, un día estupendo, excelente, para depositar os votos nas urnas, os nosos nas urnas, os deles, os dos outros que vayan ás furnas, como dicía hoxe outro na voz, non sei se o diches. Feijóo dicía que había que votar os votos, que meter os votos nas furnas, confunde as furnas que as urnas, pois os deles que vayan ás furnas e que os leva a marea, e os nosos a onde teñen que ir. Ben, para empezar, quixera falar, non sei, así unha pincelada do, supoño que diches a maioría o debate do luns pola noite, e sentime de verdade que non descansei ben pola noite, e non foi porque o fixera mal a nosa candidata, senón por cousas que escoitei ali, e que, ainda de feito, onte unha señora maior paroume pola rúa e dixeme: Javier, meu filliño, eses que non gobernen, eses que non gobernen. E digo, pero quen? Eses son eses tolos. Vale, xa entendemos. É dicir, a xente está asustada. Despois, incluso a xente maior. É dicir, despois de ver o que veu, as palabras que dixo algún, a razón, por exemplo, dos insultos, das ultraxes e demais que fixeron, que lle dixeron a figura de Daniel Afonso Castelao, que foron bastante duras, cabe reflexionar bastante. E, sobre todo, hai un aspecto que me parece máis grave, que estando ali presente o presidente da Xunta en funcións e que facendo 24 horas que estivo en Santiago, en Compostela, arriba, entregando, é dicir, no Pazo de Congreso, entregando as medallas Castelao, que nos saiu na defensa desa persona, desta figura tan importante para a nosa historia, para a nosa cultura, para a nosa lingua. Paréceme o acto dunha persoa cobarde, porque para min non ten outro adxetivo, un cobarde. Pero bueno, xa sabemos o que temos que facer, son poucos e cobardes, hai que ir a por eles. O 12 de xullo xa sabemos o que temos que facer. Ampara no seu, mete debaixo do seu paraugas a outro glodita, o que está aí metido na caverna e que veñen aquí a sembrar odio, non sei, é que é tan difícil a situación de describir que xa penso que non teño palabras, nin eu nin a maioría da xente. E seguindo nesta liña, en relación con isto, teño que comentar, por exemplo, o que aconteceu máis ben despois do último pleno que tivemos aquí no Concello, non, Amparo? Que levábamos varias mocións e solamente nos deu tempo pois a defender unha delas. E unha delas pois era a defensa da lingua galega e do Día das Letras Galegas, entre outras. Entón, pois, ao día seguinte, do día dos días, porque toma Amparo, oi, Xavier, non sabes o que puxeron no Facebook os do PP da Pobra? É que puxeron, sorprende. Que los del BNG, como de costumbre, solo se preocupan del gallego. Claro que nos preocupamos polo galego, pero polo galego, pola galega, por todo o referente a todo o referido, todo relacionado co galego, pola nosa cultura, pola nosa xente, sobre todo, sin distinción, polas nosas tradicións, preocupámonos por todo o galego, por todo relacionado co galego, non solamente ca lingua. Nos cuidamos, amámoslo nos. O problema é dos que non respetan a nosa cultura nin a nosa lingua. Ademais, no Estatuto de Autonomía, se mal non lembro, no artigo 5, pon que o galego é a lingua propia de Galicia, ou en que nos diferenciamos de outras comunidades. No cor da pele, no cor dos ollos, non, na lingua é un aspecto diferenciador. Pois bueno, o que temos que facer é ir ao 12 de xullo, encher as urnas,
votar polo BNG e arriba coa nosa presidenta. Vale, moitas gracias. Deixo vos coa compañeira Amparo Cerecedo, portavoz no Concello da Pobra. Bueno, boas noites, tardes. Eu vou empezar, aínda que, bueno, tal como remata co falou Xavier, se somos galegos é por gracia da nosa lingua, non? E como non imos defender a nosa lingua. E hai algo que me chamou a atención do debate, non vou falar de política, pero vou falar dun periodista, unha periodista, que fixo unha valoración ao final do debate e comparando decía, é que eu Feijóo o que quería era cambiar Galiza, quere transformar Galiza. Parece ser que 11 anos non debe ter tempo a transformada. E decía, e Ana Pontón non quer cambiar Galiza porque creemos na Galiza que temos e creemos no noso povo. Ana Pontón o que quer cambiar e o BNG o que quer cambiar é o goberno de Galiza que estuvo non transformando sino desestruturando todo o noso país. Eu, en principio, penso que deberíamos exixir o día 12 disculpas porque non é normal que nos momentos que estamos, que non olvidemos que estamos nunha pandemia, non saímos da pandemia, non é responsable convocar unhas eleccións. Por moito que ao señor presidente e ao PP lle salan ben os números, non se poden convocar eleccións e, como así decía o BNG, deberon de actuar con máis responsabilidade, porque mirade como estamos, con mascarillas e con moitísimas incertidumes do que vai pasar a nivel sanitario, a nivel económico. Polo tanto, o día 12, a mellor maneira de exixirlle responsabilidade a ese presidente é cun voto e cun voto BNG. Eu vou a falar de, eu penso que todos sabemos, ou todos temos experiencias do goberno do PP, e eu vou a falar a nivel municipal do que nós observamos que supón un goberno do Partido Popular, porque non esquezamos que o día 12 vamos a escoller entre dous modelos de gobernar. Un modelo que se din neoliberais, donde nos momentos que verdadeiramente os cidadáns os precisamos, o que fan é recortar, e outro goberno, como podemos chamalo, nacionalista, está claro, porque nós defendemos a soberanía, e despois Rosana vos vai explicar o que é a soberanía para o BNG e dentro do noso país. Outro goberno que en momentos, e ten moi claro que o que hai que defender para o benestar de todos nós é o servicio público, e non hai que recortar, hai que reforzar. E podemos falar de sanidade. Antes de que fora todo o tema da pandemia, eu recordo que das últimas mocións que presentáramos fora a defensa da sanidade pública. E a defensa da sanidade pública non porque sea un capricho do BNG, sino porque estábamos observando o que estaba pasando. Non tiñamos máis que coller datos do Hospital de Barbanza. Estaban recortando en especialistas, están recortando en camas, están precarizando aos traballadores, porque están facendo contratos de día a día, non hai material. Durante a pandemia sabimos que moitos sanitarios tiñan que escoller a quen dar un respirador. Bueno, pois a mí me comentaba unha persoa, verdad, que antes da pandemia tivo que ir a urxencias ao Hospital de Barbanza e no propio hospital seu pai lle tuveron que poñer un respirador, pero lle dixeron que se viña outro enfermo que viran que vitalmente tiña máis posibilidades que seu pai non tería respirador. E isto non foi nunha pandemia, isto foi antes da pandemia, e grazas aos recortes que está facendo e que fixo o Partido Popular. Temos un presidente que, lóxicamente, estas eleccións lle conveñen, e por qué? Porque está agochado, ou se agochou, detrás do estado de alarma. Porque, claro, o estado de alarma, decía él, se Pedro Sánchez, o presidente do Estado, pon estado de alarma, as competencias non son miñas. Bueno, pois vamos tamén cunha experiencia que tivemos aquí. Ao principio de todo estado de alarma, o patrón maior da Cofradía da Pobra do Caramiñal chama o BNG porque estaban literalmente desesperados. Porque vos sabedes que aquí o marisqueo, o mar, é un sector importantísimo no noso concello. E estaban desesperados porque eles tiñan que ir a traballar sin ter a quen venderlle. E tiñan que ir a traballar porque non se podían acoller ao cese de actividade porque non tiñan pechados os bancos marisqueiros. Nós presentamos, falamos cos nosos diputados, e que nos dixo o señor presidente da Xunta? Que era a competencia de Pedro Sánchez, cando a competencia en aguas interiores a ten o PP.
pero ainda así é competencia de Pedro Sánchez. E sendo competencia, inda que esa competencia de Pedro Sánchez, ti que faz? Ti que faz? O de sempre, que se apañe. Como sempre, tuvo que ser o BNG quen instara que había que poñer solución a esta situación e presentamos tamén unha moción no primeiro momento que poidemos para que o sector, a xente que traballa aquí do mar, tivera as axudas que tiveron, pois, por exemplo, outros sectores. Poderíamos estar citando así moitísimos exemplos e penso que cada un de nós, tanto sean vivenda e mocidade, ten cantidad de exemplos de como pudo gobernar o BNG, igual que tamén temos exemplos de como goberna o BNG. E Rosana, supoño que vos citará algún máis. Eu ante isto vos quero decir, amigos, que hai esperanza, porque non? E hai esperanza non porque o diga a BNG, non é porque o diga a BNG. Mirade, hai enquisas, as enquisas son tendencias de voto, e sí, as enquisas, sobre todo de determinados xornais que están moi subvencionados e son editados gracias a que teñen subvencións públicas do Partido Popular, donde di que neste momento o PP ten a maioría absoluta. Pero tamén, se vos mirades as enquisas, o que está dicindo que hai un número importantísimo de indecisos. E que a xente indecisa, que neste momento non sabe a quen votar, e incluso que moitas veces non quer ir a votar porque está cansado, e cando isto non debería ser así, porque é a arma máis importante que nós temos, é o noso voto. Pois esas persoas indecisas e nós mesmos indo a votar e falándolle a nosos amigos que hai que ir a votar e o que temos que votar, pois vamos cambiar o que son as enquisas e eses supostos resultados. Polo tanto, eu vos animo a ir a votar o 12 de xullo e temos moi claro que imos celebrar, porque mirade, o verdadeiro cambio, eu teño claro que vai ser feminino. E non vai ser feminino porque nós teñamos unha candidata presidenta da Xunta que é Ana Pontón. Vai ser feminino porque temos moitísimas mulleres, como Rosana Pérez, que xa foi concelleira, portavoz, diputada en Madrid, e que agora, co empurre de todos nós, vai ser diputada no Parlamento Galego. Entón, moito ánimo, e sabedes que isto non é un soño. O día 12 pode ser unha realidade. Se me escapa a nova normalidade daqui. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas, moi agradecida, moi agradecidos de que esteades hoxe aquí, pois, cando menos, aínda que sexa así, separados, con máscaras, cando menos, pois, para que, bueno, celebrar mítins tamén é unha maneira de dar normalidade a isto que estamos a vivir e, dende logo, tamén é unha maneira de celebrar a democracia, non? E, polo tanto, agradecémosvolo moito. Bueno, como dicía Amparo, as eleccións galegas tiñan que ser, a ver, as últimas foron, hai 4 anos, o 25 de setembro de hai 4 anos. Entón, en teoría, tocarían o 25 de setembro deste ano 2020. Feijóo adiantounas en un primeiro momento para o 5 de abril. E adiantounas, basicamente, por unha razón, porque lle interesaba electoralmente a él e ao Partido Popular. Claro, logo veu o virus e houve que pospoñer todo. En principio non se sabía atacando e cando convocou de novo as eleccións para o 12 de xullo, o BNG, efectivamente, o que fixo foi un chamamento á responsabilidade, solicitar, instar a que esas eleccións se puderan celebrar da maneira máis normal posible, a que esas eleccións tiveran absolutamente todas as garantías na súa celebración, e Feijóo tirou para adiante. Puxo o 5 de xullo por unha razón, pola mesma que as puxo antes, perdón, o 12 de xullo, pola mesma que as puxo antes o 5 de abril, por unha razón electoral, de cálculo electoral del propiamente e do seu partido, o Partido Popular. Ben, entón, diante da convocatoria deste 12 de xullo, nós o que lle explicamos a todo o mundo que nos quiso oír foi que non había presa, que tiñamos de prazo hasta que vencera a legislatura ata o 25 de setembro, cando menos, e que, polo tanto, nos entendíamos que podían esperar. Pero, evidentemente, Feijóo sí que tiña presa. Feijóo era o que tiña presa porque tiña as súas contas votadas e, ademais, porque tivo nada máis e nada menos que 3 meses de exclusividade na televisión galega e na radio galega. Claro, digo de exclusividade porque
aínda que antes do coronavirus xa efectivamente a TVG e a Radio Galega eran del, prácticamente, sendo de todos e todas nós, pois durante os 3 meses de confinamento, de pandemia, non todos de confinamento, bueno, pois efectivamente tivo a exclusividade, non? Bueno, pois aquí estamos de cara ao 12 de xullo e dende logo aquí está o BNG para lembrar basicamente 3 cousas vos quero lembrar hoxe. Primeiro, de onde viñamos antes do 13 de marzo, antes de que se decretase o primeiro estado de alarma, é dicir, antes do confinamento, de onde viñamos no noso país, cal foi a xestión do Partido Popular e do señor Feijóo da crise sanitaria, segunda cuestión, e terceira e última, que queremos a partir deste momento, que sociedade queremos, que retos temos por diante e cales son, basicamente así, non desmenuzadas, pero sí que vos nomearei algunhas das propostas que ten o BNG para este novo tempo, para esta nova normalidade que lle chamo. Bueno, viñamos dun país, isto antes do 13 de marzo, é dicir, antes do 13 de marzo, viñamos dun país no que había e hai, aínda a día de hoxe, un 80% de residencias para maiores privadas, única e exclusivamente privadas. O 20% restante son residencias públicas. En esas privadas metemos as privadas propiamente ditas e tamén as prazas concertadas que evidentemente non están sendo públicas en ese momento. Viñamos tamén dun país antes do 13 de marzo no que os médicos e demais personal sanitario que ia naquel momento e sigue indo legítimamente de vacacións ou que tiña que pedir uns días de asuntos propios ou que tiña que coller unha baixa polas circunstancias que fora, eses médicos, ese personal sanitario, as enfermeiras, non eran sustituídos. Aquí pásanos en este concello. Hai médicos que teñen que coller as cartillas de outro médico que está de vacacións ou que está de baixa ou polo motivo que sexa non pode ir ao traballo pois durante uns días ou durante unhas semanas. Eso existía co Partido Popular con un goberno de Feijóo antes do 13 de marzo. Viñamos dun país onde, en vez de ampliar servicios públicos, evidentemente, pechábanse. Era o país do peche do paritorio de Verín, lembraredes, famosamente, incluso moito máis alá das nosas fronteiras, famosamente coñecido, desafortunadamente coñecido, e tamén era o peche, era o momento, e sigue sendo o momento, está esperando en este momento a que pasen as eleccións, de pechar camas nos hospitais no verano. Ese era o país no que estábamos, no que estamos e no que estábamos antes do 13 de marzo. Viñamos, despois de 11 anos de goberno Feijóo, dun país onde os recortes no ensino público acumulan máis de 2.000 millóns de euros, 2.000 millóns, que eu xa non sei exactamente cantos son 2.000 millóns de euros, acumulan máis de 2.000 millóns de euros os recortes do ensino público desde o ano 2009, ano no que goberna Feijóo. Mentres se recortaron máis de 2.000 millóns de euros ao ensino público, resulta que se blindaron por lei máis de 1.550 millóns ao ensino privado, incluso ao que segrega entre nenos e nenas, ao que segrega por sexo, máis de 1.550 millóns de euros hasta o ano 2023. Eso está blindado. E a non ser que veña un goberno que se queira meter en un conflito, en moitos se vai a ter que meter un novo goberno, eses cartos, máis de 1.550 millóns, están blindados para o ensino privado. Viñamos dun país onde tamén no tema do ensino fora eliminada a gratuidade dos libros de texto, onde se reducira e está reducida a día de hoxe a atención, os recursos para a atención con nenos con dificultades, donde se privatizou a xestión dos comedores públicos, donde os había, evidentemente, hai moitos sitios no país onde non existen, nin existían comedores, e viñamos dun país tamén no tema do ensino, donde se persiguiu literalmente e donde se prohibeu as aulas en galego. En concreto, en 3 asignaturas: matemáticas, física e química e tecnoloxía, como se as matemáticas, a tecnoloxía e a física e a química se entenderan mellor en castelán. Debe ser esa razón. Bueno, viñamos tamén dun país, despois de 11 anos de goberno Feijóo, que ten un atraso considerável, e agora veuse nesta crise do coronavirus, un atraso considerable
e unhas grandísimas desigualdades, non só xeográficas, senón tamén sociais, á hora de ter acceso ás TIC, ás novas tecnoloxías, ás redes. Agora veuse, cando os rapaces estaban na casa e cando hubo moita xente que tuvo que teletraballar, veuse que efectivamente Galiza non era uniforme, que aí había moitísimas desigualdades e as sigue habendo. Vimos dun país antes do 13 de marzo gobernado polo Partido Popular que perdeu nunha década, 11 anos de goberno Feijóo, un poquinho máis de unha década, que perdeu máis de 200.000 mozos e mozas que tiveron que emigrar. Que tiveron que emigrar porque aquí non conseguían traballo ou o traballo que conseguían era tan precario que non lles daba absolutamente para nada, nin siquiera para emanciparse dos seus pais. A emigración, que neste país existe dende hai moitísimo tempo, sempre foi un drama, sempre foi un drama. Neste caso, no caso de mozos e mozas que se van, é un drama doble. Primeiro, é un drama persoal e familiar para a persoa que lle afecta e para a súa familia, e segundo, un drama colectivo, pero un drama verdadeiramente grave, porque a Galiza, somos os galegos e as galegas os que investimos miles de millóns de euros na formación dos nosos xóvenes. Estou falando evidentemente da súa formación pública, basicamente, e, sin embargo, eses xóvenes logo non revirten o seu coñecemento, a súa sabiduría e o seu estudo que fixeron, non o revirten no país porque non poden. Por lo tanto, gastamos moitos cartos, investímolos nesa mocidade que logo se ve forzada a emigrar e que, ademais, á súa vez, contribúe a que Galiza sexa un dos países máis avellentados de toda, non de todo o Estado español, de toda Europa. Por lo tanto, doble drama. Viñamos e vimos e estamos nun país onde o cambio climático, que nos pode sonar, en fin, un pouco extraterrestre, non o é para nada, e precisamente a xente moza cada vez lle está sonando menos extraterrestre, onde o cambio climático non se veu, nin se ve agora, e, polo tanto, como non se vía, pois non se facía nada tampouco para ir poñendo, para ir subindo chanzos á hora de que as consecuencias vayan sendo minguadas. Non hubo ninguna medida, nin hubo medidas na xestión dos residuos, nin hubo medidas no saneamento integral das nosas rías, nin hubo medidas na protección do noso mar, nin na conservación da nosa natureza. Aquí todo sin como sempre, como se non pasara absolutamente nada. Eso sí, agora nos cobran as bolsas no supermercado para que nos concienciemos de que vai a haber un gravísimo cambio climático. Oiga, a administración algo terá que facer, non? O partido político que está, en este caso, na administración galega, terá un proxecto político, terá un programa de cara, efectivamente, a ir minorizando os efectos que pode producir o cambio climático no noso país. Un país, despois de 11 anos de feijoadas, xa hai que chamarlle así directamente, non? Como cando eu fago unha trastada na casa e a miña filla dillo ao meu home, unha rosanada. Bueno, pois estes son feijoadas. Un país onde despois de 11 anos de feijoadas, os nosos sectores productivos, o mar, a pesca, o agro, pero tamén a nosa industria e a nosa poboación retrocederon. E retrocederon dramáticamente, sen que ninguén, nin Feijóo tampouco, que é o principal responsable, sin que ninguén actuase, tomase medidas para ir corrixindo todas esas cuestións. Moi ao contrario, Feijóo o que fixo foi alimentar ese retroceso en todos eses aspectos con decisións contrarias aos intereses dos galegos e das galegas. Poderíamos seguir todos e todas describindo o país que tiñamos antes do 13 de marzo. Pero, basicamente, era un país, e sigue sendo, de recortes de servicios públicos, un país de recortes nos servicios públicos, de precariedade laboral e, desde logo, un país estancado, sen empuxe e absolutamente paralizado. Bueno, pois nesta chegou o virus, é dicir, a partir do 13 de marzo, o primeiro decreto de alarma, o primeiro decreto do estado de alarma, e, cando chega o virus, o que veu foi aínda máis, moita máis, manipulación na televisión galega e nos medios de comunicación públicos galegos e tamén privados. Tamén ten o virus, tamén. E viñeron co virus tamén, viñeron os sermóns intermináveis do gran Feijóo en prime time, non?
A Televisión Galega e a Radio Galega perderon, porque estaban obligados a perdela, porque lle mandaban os xefes, perderon absolutamente o norte e perderon tamén o que establece a legislación que ten que ser a Televisión e a Radio Galega pública, que é precisamente servir para dar garantía de servicio público e pasou precisamente de ser garantía de servicio público a ser un mero instrumento político do señor Feijóo e do Partido Popular, ao seu servizo, basicamente. Co virus tamén veu a recentralización, veu de novo o centralismo, o mando único e, digámoslo así, porque eles mesmos o recoñeceron, as torpezas tamén do goberno central. Mentres Feijóo aproveitou cada oportunidade, cada torpeza, entre comillas, do goberno central, precisamente para presentarse como o gran xestor da crise e de todas as cousas que estaban xestionándose na Galiza, non? E viñeron tamén co virus a partir do 13 de marzo, o virus non chegou o 13 de marzo, pero eu falo desde o decreto de estado de alarma, non? E viñeron tamén a partir de 13 de marzo, quen senón, non? Iban vir. E aviados estábamos se non viñeran, non? Viñeron os profesionais sanitarios, os profesionais do Sergas, precisamente a suplir coa súa entrega e co seu traballo os recortes que antes vos describín e as gravísimas carencias que tiña e que ten a sanidade pública. E outra vez tamén co virus veu a prepotencia e o facer caso omiso ás propostas responsáveis e sensatas do Bloque Nacionalista Galego. Feijóo dixo non á proposta que fixo o Bloque Nacionalista Galego de blindar Galiza e pechar Madrid naquel primeiro momento onde precisamente os madrileños pensaron que aqueles primeiros 15 días de estado de alarma era para poder irse de vacacións e viñan todos para todos os lados, pero para aquí tamén, non? O Bloque exixiu que se pechara Madrid e que se blindase Galiza. Evidentemente, Feijóo dixo que non. Feijóo tamén dixo que non á proposta do BNG de intervir urxentemente as residencias privadas. E digo as privadas porque, como vos dixen antes, son o 80% das residencias que existen no noso país, é dicir, a inmensa maioría. E é precisamente onde se deron casos gravísimos, que todos e todas vimos, que non vou a describir aquí agora, e que a todas e a todos nos puxeron os pelos de punta. Tamén dixo no cando o BNG instou, exixiu, que se intervira inmediatamente, urxentemente, as residencias dos nosos maiores. Feijóo tamén dixo que non cando o BNG propuxo axudas xa desde un primeiro momento e cando vimos vir que despois da crise sanitaria viña unha gravísima crise económica detrás. Propuxemos medidas para os autónomos e para as pequenas e medianas empresas naquele momento porque é o noso tecido industrial básico. Nós non temos grandísimas empresas, temos moi poucas, verdad? Pero sí temos moitísimos autónomos e moitas pequenas e medianas empresas. E moitos autónomos. Propuxemos desde un primeiro momento medidas para que se atallara, para que se intentara cortar a sangría que víamos que iba a vir en riba. Bueno, Feijóo dixo que non, dixo que non a actuación responsável, sensata, a crítica constructiva do BNG en todo momento, que non actuamos durante a pandemia en ningún momento, nin no máis crítico, non actuamos como, por exemplo, actuou de xeito absolutamente irresponsável, escandalosamente irresponsável o Partido Popular en Madrid. Nós non actuamos así, fomos leais en un momento crítico, fomos leais non a Feijóo, fomos leais ao país, que é algo, por certo, que nos caracterizou sempre. Bueno, Feijóo, en todo caso, dixo que non ás propostas do BNG durante a pandemia, igual que fixera sempre, igual que fixera nos 11 anos anteriores. Cando o BNG propuxo no Parlamento Galego que se solicitara as transferencias, que se solicitaran as transferencias das competencias pendentes, Feijóo dixo que non, Feijóo votou que non. Cando o BNG propuxo no Parlamento e tamén nas rúas unha tarifa eléctrica galega que abarate o noso recibo da luz e que faga máis competitivas as nosas empresas, Feijóo votou que non.
Cando o BNG propuxo un novo modelo de financiamento precisamente baseado en un concerto económico que nos leve a xestionar os nosos impostos, os nosos cartos, non que vayan a Madrid e despois Madrid nos devolva o que lle dé a gana, non, os nosos xestionámoslos nós, como fan, por exemplo, os vascos. Cando nos o propuxemos no Parlamento Galego, Feijóo votou que non. Cando o BNG unha e outra vez propuxo no Parlamento Galego que se solicitase desde o Parlamento Galego a transferencia da AP9, Feijóo votou que non. E non só votou que non, hasta últimamente que xa non lle quedou máis remedio que votar que sí, porque era moi evidente. Non só votaba que non, sino que ademais calaba vergoñentamente cando os seus de Madrid gobernaban e decían que non absolutamente ás propostas do Bloque Nacionalista Galego neste respecto. Eu, particularmente e personalmente, debatín unha proposición de lei no Congreso dos Diputados a respeito da transferencia da AP9. E o Partido Popular de Rajoy, con todos allí sentados, a ministra Pastor, que dis que a galega, votaron que non. Ben, pero eso sí, saen pola mañán, pola mediodía, pola tarde e pola noite, e por los intermedios saen na televisión. Saen na televisión, sobre todo Feijóo, presumindo de que a incidencia do virus en Galiza foi menor que noutros sitios. E el dio claramente, ou deixa entrever, que foi menor pola súa gran xestión. Claro, isto a min realmente, eu me reiría se non fose para chorar, non? Todos os técnicos están dicindo que a incidencia do virus en Galiza foi menor que en outros sitios, primeiro, pola dispersión da poboación e, polo tanto, non se propaga tan facilmente o virus, e polo feito de que aquí chegou máis tarde que a outras zonas e entón xa había postas en marcha medidas que tomara o Estado no seu momento e que foron xa surtindo efecto. Entón, surtiron efecto porque o virus aínda estaba pouco expandido, non? Bueno, e tamén, xa o dixen antes, polo traballo, polo magnífico traballo do personal sanitario. Pero el dixo que aquí houbera menos incidencia porque el se adelantara e tomara as medidas necesarias. Bueno, en fin. Agora sí, el foi o campeón á hora de agocharse detrás do mando único. Xa o decía, xa facía referencia a Amparo, non? Como as decisións estaban centralizadas en Madrid, todas as decisións que se tomaban e que el non estaba de acordo ou vía que a poboación podía estar en desacordo, entonces eran culpa de Pedro Sánchez ou eran culpa do goberno central. Agora, outras medidas, moi poucas, que el foi solapando coas do Estado, que el pensaba que eran magníficas, esas sí el era o promotor e esas sí funcionaban. Estuvemos en un país antes do 13 de marzo, estuvemos, agora remato xa, estuvemos nun país entre o 13 de marzo e o final do estado de alarma e agora quero contarvos un pouco cara a que país imos ir ou cara a que país propoñemos nós que temos que ir despois de todo isto, non? Bueno, todo ese país que vos describín antes, así, con algúns exemplos, que podería, insisto, poñer moitos máis, non foi consecuencia, como xa sabemos todos e todas, de 3 meses de coronavirus. Non foi consecuencia disso. Foi consecuencia de 11 anos de políticas absolutamente, efectivamente, neoliberais, pero en mayúsculas, en grande, e foron consecuencias de un partido no goberno galego que machacou, literalmente machacou a todos os sectores da poboación galega. Machacou durante 11 anos. Claro, iso xa por non irme máis atrás e decirvos que Feijóo xa ven heredando pois 30 e pico de anos de goberno PP, 34 para ser exactos, houbo en total de goberno PP, dos 39 que levamos en Galiza desde o ano que se aprobou o Estatuto de Autonomía, desde 1981. Bueno, e como nós pensamos que o proxecto de Feijóo, o proxecto do Partido Popular, foi un proxecto en todo momento de sumisión a Madrid e de siguana ás grandes empresas multinacionais e aos grandes intereses multinacionais foráneos, evidentemente, pois nós pensamos que agora hai que sacar Galiza adiante, non? Que hai que defender a economía, a industria, a sociedade e que hai que defender, en definitiva, o futuro do país antes de que nos quedemos sin país. É así de claro.
Porque cantos anos levamos escoitando a mesma letanía? Cantos anos levamos escoitando? Galiza perde poboación, Galiza perde postos de traballos industriais, Galicia perde camas de hospitais, Galicia perde postos de rapaces e rapazas no ensino público, en todo o ensino público, desde a primaria hasta a universidade. Cantos anos levamos escoitando eso sin que ninguén mellore? Bueno, pois evidentemente nós queremos mirar cara adiante e ver un futuro no noso país, non? Nós estamos convencidos que a día de hoxe, precisamente por este machaque de todos os sectores da poboación en todos estes anos, a día de hoxe a inmensa maioría dos galegos e galegas queremos un cambio, non? En realidade, o que queremos todos e todas é un goberno que verdadeiramente goberne, un goberno que nos defenda das agresións de fora e tamén das agresións de dentro, que tamén as hai, e que defenda a economía, que defenda a industria e que defenda a nosa actividade productiva. Nos pensamos, e eu creo que aí coincidiríamos, de verdad, votasen a quen votasen, coincidiríamos casi o 100% dos galegos e as galegas, pensamos que hai, é dicir, a xente está farta desta parálise, non? En todos os ámbitos, desta parálise continua. Cuidado, parálise, curiosamente, que o PP nos vende como estabilidade, É dicir, agora sale Feijóo nos debates e nos sitios, en todos os sitios, dicindo Galicia quere estabilidade, Galicia non quere experimentos. Non, pero o que Galicia, o que Feijóo lle chama estabilidade, non é estabilidade, é parálise absoluta do país. Nos pensamos tamén que Feijóo, e acabo de demostralo con algúns exemplos, podemos poñer moitos máis, que Feijóo traicionou gravemente os intereses de Galiza en todos os grandes temas, non? En todos os grandes temas do país. Plegouse, basicamente, ao... Non só se plegou, sino que traballou, ademais, para os intereses de Madrid e tamén, basicamente, para os intereses do Partido Popular, en vez de defender os intereses do seu país como ten que facer o presidente dun país. Bueno, o BNG, que xa nos conocedes de vello tamén, foi e é, desde logo eso pensámoslo nós, pero creemos que en estas eleccións moita xente nos vai a acompañar en ese pensamento, foi e é garantía de que, do que todos os galegos e as galegas saben, que é precisamente a defensa de Galiza e dos seus intereses. Por outra cousa non se nos conocerá, pero por defender os intereses de Galiza se nos conoce en todos os sitios. Bastou, ainda é bastante recente, volver a ter presenza en Madrid o pasado mes de novembro, bastou volver recuperarnos a presencia do Bloque Nacionalista Galego no Congreso dos Diputados para que precisamente fose o noso diputado ali quen en un mes, negociando un acordo co PSOE, basicamente, e con Unidas Podemos, que son quen gobernan, negociando un acordo, conseguise máis o BNG en un mes que Feijóo en 11 anos para Galiza. Entón, por eso, sí que somos coñecidos e recoñecidos. Xa sei que temos os do Bloque un montón de defectos, pero desde logo que non se nos pode achacar en ningún momento de que non defendamos a Galiza e aos galegos e ás galegas. Precisamente a respeito deste acordo, quería dicirvos que asinouse, evidentemente, antes do coronavirus e quedou todo parado, non? Na Galiza aínda máis parado. Pero quero hoxe dicirvos claramente que o acordo vaise exixir que se cumpra letra por letra, desde a primeira hasta a última. O coronavirus a nós non nos vai a servir de excusa. Por lo tanto, que saibades que ese acordo sigue vixente, ningunha das dúas partes o rechou e, polo tanto, sigue vixente, e que saibades que unha das partes, o Bloque Nacionalista Galego, vai exixir que se cumpla desde a hasta a Z. Bueno, pois fronte a esa Galiza parada e sumisa a Madrid, frente a esa Galiza decadente que vemos todas e todos, nos pensamos que existe un país vivo, que o hai, que existe, un país dinámico e un país que se quer poñer en marcha o 12 de xullo. E nos pensamos tamén que ese país con esperanza e con capacidade é o que queremos a maioría dos galegos e das galegas. Se antes do coronavirus era necesario un cambio no país, se antes do coronavirus pensábamos que era necesario un cambio na Galiza, imaginádevos agora, non? Nos pensamos que
non é só máis necesario, sino que ademais é urxente. Bueno, e tócanos escoller, efectivamente, o próximo 12 de xullo, non? E aí temos que escoller entre continuar con 4 anos máis do mesmo, con todo isto que acabamos de decir, máis todo o que cada quen padece nas súas casas, porque eu poño exemplos xerais ás veces, a veces concretos, pero cada quen sabe do seu, e cada quen sabe da burocracia que existe na administración galega, e cada quen sabe que mellor si tes un amigo para que che leva ali, porque nos educaron así, o Partido Popular, que che leva ali a ver se consigues aquilo que che corresponde como cidadán. Entón, cada quen sabe o seu e, como dicía, o conto dioso de todos, non? Eu non sei se hai Dios e non sei se sabe o de todos, pero en todo caso, eu vos acabo de poñer algúns exemplos e vos sabedes na vosa vida particular tamén os vosos. Bueno, antes tamén facían alusión os compañeiros ás enquisas e eu quero facer unha pequena mención, non? O goberno do Partido Popular e o señor Feijóo esforzouse el no debate e esforzanse todos os días por facer crer que non hai posibilidades de cambio. A prensa do réxime, é dicir, hai medios de comunicación que traballan exclusivamente para o Partido Popular, ou prácticamente en exclusiva, tamén se esforza un e outro día en decirnos, un día nos di 40, outro día nos di 41, 42, xa non sei en cantos van, non? Todos os días a mesma cantinela. E eles, o Partido Popular quere asentar esa idea precisamente para desmobilizar, para que a xente progresista do noso país que quere ese cambio e que quere que sea unha realidade, que non nos mobilicemos. E eu digo-vos unha cousa claramente, eu non sei cantos diputados vai a quitar o Partido Popular, nin sei cantos diputados vai a quitar o Bloque Nacionalista Galego. Agora ben, si todos e todas os que cremos no país, os que lle queremos ao país e os que cremos que hai posibilidades despois do 12 de xullo, apostamos por ir a votar e votamos efectivamente en consecuencia e en coherencia, as enquisas ao mellor fallan. Xa non sería a primeira vez. Xa non sería a primeira vez. Eu o que vos pido é que non vos resinedes todas as mañáns cando vexades os periódicos, nomeadamente cando vexades el Correo Gallego ou La Voz de Galicia. Pídovos, por favor, que non vos resinedes, porque iso é o que queren eles. Iso é o que queren os medios de comunicación que están ao servicio dun partido e non ao servicio dos galegos e das galegas. Por tanto, non vos resinedes, entendede que se máis de 700.000 personas que en este momento as enquisas din que se van a abster, se mobilizan e van a votar e votan o que teñen que votar, o camiño está aberto, a porta está aberta a que haxa un cambio. E un cambio que pode ser liderado polo Bloque Nacionalista Galego. Mirad, nós, xa remato, nós ofrecémosvos un, como se chama isto do súper, un 2x1 para esta selección. Sí, non me salía a palabra, ou tal. Nós ofrecémosvos un 2x1. Por unha banda, quitar a Feijóo e o Partido Popular do medio, que moita faltiña nos fai no país, e por outra banda, poñer ao frente da Xunta de Galiza unha muller. Por primeira vez na historia de Galiza, pero que ademais é unha muller que é feminista e é nacionalista, pertenece ao Bloque Nacionalista Galego. Por lo tanto, máis non pode dar ninguén. Por un lado quitamos a peste negra, non lle quero chamar virus porque agora nos podemos confundir de virus, a peste negra do país, e polo outro, evidentemente, abrimos un novo momento, abrimos unha nova esperanza para os que aínda pensamos que efectivamente este país ten moito que dar de sí, ten moita capacidade que desenvolver e ten moitos recursos dos que vivir. O que pasa é que non lle deixen vivir deles. Esas políticas de sumisión a Madrid son as que non nos permiten desenvolver todas as nosas capacidades. Por lo tanto, eu o que vos pido é que isto que acabo de dicir eu é a primeira tarefa que temos de cara ao 12 de xullo. É dicir, falar con todo o mundo, conversa a conversa, persoa a persoa, voto a voto, é dicir, comentarlo e contarlo a todo o mundo, porque eles fan. E nós non temos, desde logo, nós non nos consideramos menos.
Non nos consideramos iguais a eles, pero non nos consideramos menos. E, polo tanto, nós podemos facelo. Nós podemos comentarle aos nosos, a xente da nosa contorna, podemos comentarle todas estas cuestións que nos acabo de explicar e moitísimas máis. Pero, sobre todo, porque isto é o básico, non? Moitas veces se vota por intuición, evidentemente poucas por ideoloxía, e moitas veces por intuición votamos aquela persona que nos ofrece esperanza, aquela persona que non nos ten xa cansadas, aquela persona que entendemos que pode dar un impulso ao país. Bueno, pois realmente, se vos o outro día viste esas caras no debate, e digo as caras por non dicir outra cousa, se viste desas caras, digo as caras por non dicir os argumentos, non pensedes mal, pero se viste desas caras, realmente a persoa que con máis firmeza defendeu o país nese debate e en calquera sitio, e a persoa que a min particularmente me creou máis esperanza, o sea, de acabar de ver o debate e dicir, bueno, un debate a sete, perdonademe a expresión, é unha merda, perdonademe, pero é así, pero foi como quixo o Partido Popular que fora, pero a min esta muller faime pensar que o mellor non xa tanto para min, porque, en fin, pero para os que veñen detrás, para a miña filla, para os meus netos, hai un futuro. Que iso é no que temos que pensar, nos que veñen detrás e que aínda non se foron, que aínda tiveron a valentía de quedar no país. Así que está dito, creo que con bastante claridade por parte das tres persoas que falamos, e é fundamental que, como decimos aquí nas terras de mar, agarremos ben do timón para non afogar na vindeira travesía. Moito ánimo, a votar polo BNG e adiante co BNG. Moitas gracias. Xa están fiando, non? Que xa vexo as caras, Xa vexo as caras. Voy a haber activado cámara.